Xoas na rúa de Vigo poñéndolle precisamente cara a dignidade, esa que, da que carecen aqueles que lles dá igual o que está a suceder no Hospital de Vigo. A dignidade das persoas doentes, a dignidade dos profesionais e das profesionais e de todos os galegos e galegas que pagamos a costa da falta de investimento noutras áreas de sanidade, un hospital privado, capricho do señor Feijóo, un capricho caro, un PFI, a xoia da corona do goberno Feijóo, que é un fracaso. Unha movilización que culminaba unha xeira de protestas durante moitos anos contra a indecencia dun goberno que non só privatizou un hospital que era obviamente necesario, senón que pauperizaba atención obrigando aos profesionais a traballar nunhas condicións indignas. Unha movilización que conseguiu dar cos osos da señora Mosquera na rúa. E con todo, dende entón, mudanzas cosméticas non fixeron absolutamente nada dende a entrada do novo conselleiro. Non lles importaron as denuncias dos servizos, como na UCI en urxencias, vítimas dun traslado fallido sin planificar e da ausencia de medios suficientes, da psiquiatría, onde tampouco hai profesionais suficientes para proporcionar atención adecuada, das matronas, cada matrona debe de atender dous partos, hai persoal insuficiente, dos celadores que foron e celadoras no seu momento privatizados para devoltarlles as súas atribucións despois dunha loita nada doada, dos laboratorios e da propia farmacia. Dixemos, e así yo comuniquei o xerente na nosa visita ao centro, que se están a retrasar os tratamentos de quimioterapia. Isto é unha cousa moi grave. Dá igual absolutamente todo, incluso a situación das mostras, como estaban as mostras de anatomía patolóxica nun cuartucho escuro, nun baixo, ou que vai suceder, por exemplo, co arquivo de material xenético que estaba situado no Hospital Xeral. Importalles ben pouco a investigación e a intelixencia. Van, non se sabemos si desfacerse delas ou están sobre risco de perderse as mostras xenéticas que son necesarias para estudos científicos. Pasan en riba de todo, como pasaron por en riba das leis e coa normativa en canto a xudicación e a construcción. Nada pareceu servir que advertísemos dende o inicio dos presuizos que ia ter un hospital privado, cunha xerencia privada tamén, como se explicou aquí, cunha directiva completa privada, e que ia supor un endebedamento que comprometería os orzamentos sanitarios durante anos. Advertímolo antes de estar aquí e advertímolo dende que entramos neste Parlamento. Un endebedamento, pois, que xa o Consello de Contas, como se trasladou no pasado debate do pasado pleno, advertiu que comprometía a sostibilidade da sanidade pública. Pero que máis dá? O Partido Popular seguiu cara adiante. Que máis dá se incumpren, se incumprían os prazos de execución? Non pasa nada, o advertimos no seu momento, dellos absolutamente igual. Que a concesionaria modifica ou recorta un 32% das camas de 1.239 ou 845, que importa? Seguimos adiante. Que ao final o hospital non ten laboratorio central, da igual. Que importa? Que se recorte 25% das camas de UCI, tanto lle estén. E que corre a ordeación do Nicolás Peña e do Meixoeiro, ese que, según o Partido Popular, está tan ben e non ten goteiras, nos quedemos cun 29% menos de camas previstas nas áreas, pois tanto lle estén. Así tamén Povisa fai negocio, por suposto, a costa da suor dos seus traballadores e das súas traballadoras, que hoxe voltan denunciar unha vez máis as condicións nas que teñen que traballar. E que lles importa que tivese que ser a Xunta de Galicia a que acudise a resolver a falla de financiamento? Bueno, todo isto dálles absolutamente igual. E temos denunciado neste Parlamento en múltiples ocasións os incumprimentos, levamos pois moito tempo relacionando a situación actual cos incumprimentos en materia financiera, en materia do resultado xeral do propio centro e en materia, pois, tamén do deseño desa PFI. E, polo tanto, concordando con esta iniciativa de OSE do PSDG, o que pedimos coa emenda que presentamos é concretar pois precisamente como se vai facer ese rescate, eso mesmo que xa plantexamos no pleno anterior, e entendemos que non haberá problema en votar a favor, porque así se votou a favor no pleno anterior polo resto de grupos da oposición. Unha emenda que concreta o método de recuperación do hospital e que permite negociar coa sociedade concesionaria para adquirir tanto o valor investido pola mesma, o capital social, o crédito aportado e mesmo o interese de mercado, como xa explicou o compañeiro Xosé Manuel Beiras na anterior intervención no pasado pleno, pero que temos defendido durante anos dende este grupo parlamentar ese rescate.
Permitimos, por lo tanto, de voltar o público algo que nunca deberá ter saído do público. E se o 3 de setembro hubo 200.000 persoas na rúa pedíndolle, poñéndolle cara a esa dignidade, agora parece que 12 de maio voltarán a poñerlle cara a esa dignidade no albor do que será xa por fin un hospital público para Vigo, porque ímolo recuperar. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señora Solla. Grupo Parlamentario Mixto, señora Iglesias.